Gracias, presidente. Como primeira cuestión, e tal como fixen durante a comisión, quisera agradecer o ton mantido durante a ponencia e o debate acerca de diversos temas contidos nesta proposición de lei, aínda que finalmente non chegásemos a acordo sobre as partes sustanciais que se nos preguntaron da mesma, non? Que considerábamos os grupos máis importantes. Trasladamos no seu momento, no debate pleno do proxecto de lei, o concepto e a importancia que para este grupo tiña a economía social, dende que punto de vista comprendíamos a economía social. Primeiro, e xa o dixemos no seu momento, no marco de paro e precariedade xerado polas medidas cíclicas dos últimos gobernos, xerado polas reformas laborais, xerado por unha sorte de normativas que conduciron a pobreza a grande parte dos galegos e galegas, o dixemos tamén no seu momento, un 17,2% da poboación, pero que é especialmente preocupante atendendo pois, a masa de traballadores e traballadoras. Un 13% deses traballadores e traballadoras son pobres, agora mesmo en Galicia. En ese marco de pobreza, cumpre analizar pois, o papel e a precariedade laboral, os baixos salarios e, polo tanto, o papel da iniciativa privada é a normativa que permite seguir aumentando lucros, sobre todo das grandes empresas, mentre se produce a progresiva desposesión da clase traballadora. Nese marco, dicíamos no debate, en toma en consideración ese debate a totalidade, tomaba especial relevancia o papel que podía xogar a economía social e trasladábamos que este grupo a comprendía como axente de cambio, de transformación social e económica ou como ferramenta de reparto de riqueza e, polo tanto, de democratización económica e social. Trasladábamos daquela que era necesario deixalo plasmado no texto. Así figura na emenda 32 de AGE a exposición de motivos que non foi aceptada. Obviamente mantemos todas as emendas que non foron aceptadas durante o trámite e propón remarcar o carácter colectivo dos medios de producción da economía social e o carácter participativo e solidario da súa xestión, así como ao interese comunitario da súa existencia. Tampouco foi aceptada a emenda 33, que pide a supresión do apartado 1.3 referente aos objetivos de Lisboa. Xa comentábamos o espírito liberal albergado nesa estrategia e antitético para nós co espírito que debe ter a economía social. Non aceptaron tampouco na propia comisión a proposta, non aceptamos, perdón, nos mesmos de transacción relativa á emenda 34 que non só elimina o concepto de reparto de riqueza, senón que ademais tiña que ver coa aceptación dunha emenda do Partido Popular que xa trasladamos no seu momento, non estábamos de acordo. Non foron aceptadas tampouco as emendas 36, 37, 38, 39 que van no mesmo senso e relacionadas coa modificación da Lei de Servizos Sociais, a que logo me referirei. No articulado foi aceptada a nosa proposta de incluir autonomía e autoxestión como criterios primordiais das entidades de economía social, tanto no artigo 2,5 e tamén no referente á cooperación. Sen embargo, non foron aceptadas aquelas emendas que en aras dunha linguaxe e inclusiva, pretendían sustituir o concepto de discapacidade polo de diversidade, debate que este grupo parlamentar xa estableceu ou xa intentou abrir no debate da Lei de Accesibilidade nesta Cámara e que entendemos que preciso abordar pois, con seriedade, coa seriedade que merece. No artigo 11, sobre a composición do Consello de Economía Social de Galicia, trasladouse a presencia no mesmo dun axente na necesidade da presencia de un axente ou algún axente da Secretaría de Igualdade. Isto foi transaccionado e está contido porque a verdade é que non entendemos, a pesar de que se xa positivo que se inclúa agora, como unha lei, e iso tamén é para a reflexión, o comentamos na propia ponencia, pode pasar o informe de impacto de xénero, pode pasar polas diferentes consellerías e sair así sin ningún tipo de axente relativo á igualdade. Hai presencia ou había presencia contida de case todas as consellerías, sin embargo, relativa á Secretaría de Igualdade non había ningún tipo de presencia, cando ademais xa comentamos na ponencia e na propia comisión, algunhas das entidades, sobre todo as que teñen que ver coas cooperativas, por exemplo, teñen pois, maioritariamente presencia feminina.
feminina. Non foi aceptada a nosa emenda 11, nin os dos outros grupos parlamentares relativos á presencia sindical no Consello de Economía Social. Foi un debate central dentro da ponencia e nos explicábamos, tal e como advertimos no seu momento e tal e como advertían os sindicatos e o propio CES, que un só representante sindical era francamente escaso, tendo en conta que as entidades de carácter social teñen ademais traballadores e traballadoras asalariadas, que hai que lembrar tamén que son fonte de conflito laboral e que algúns deses conflitos teñen sido tamén fonte de debate nesta Cámara, e polo tanto entendíamos que era preciso que alo menos se contemplasen esas tres presencias dos sindicatos mayoritarios. Si foi aceptadas as emendas 12 e 13 que limitaban os mandatos do Consello no artigo, dos membros do Consello no artigo 12, pero no artigo 14 tampouco se aceptaron emenda 18 sobre a introducción de contidos formativos nos currículos educativos. O noso entender, o texto está máis orientado en canto pues, o aspecto económico e non tanto a cooperación, asociacionismo propio de economía social. Non houve acordo tampouco relativo a emenda 21, o Partido Popular non contempla as axudas o seguimento máis aló da creación das entidades. Tivemos un debate tamén relativo a este aspecto durante a ponencia. Nos consideramos que é necesario cando se dá algún tipo de axuda pública ou de impulso, facer un seguimento ao longo da vida das entidades sociais para ver se é útil esa medida, se non se que mellorala ou que hai que facer, toda vez que sabemos que moitas, o temos debatido aquí relativo ás cooperativas e outro tipo de entidades, fracasan un ano, dous anos ou tres despois da súa posta en funcionamento. Tampouco se acepta a emenda 22 relativa ás axudas para a creación das cooperativas ou entidades que non son puramente económicas, a que las axudas que se trasladei aquí, materiais, por exemplo, puñamos como exemplo e así o reflexamos na emenda, locais, dependencias para xuntanzas ou outro tipo de facilidades, sobre todo cando se están a poñer en marcha esas iniciativas. Si se aceptou a creación dun plan de impulso, máis no artigo 17 foron rexeitadas as emendas fundamentais en materia económica relativas ao lanzamento de novas iniciativas de economía social que ademais deberían reflexarse tamén pois, nese plan de impulso. Tivemos un debate sobre a utilidade das entidades de capital risco de economía social durante a ponencia. E tras asegurársenos durante a mesma que se falaba de ferramentas financieras públicas, sen embargo, non se aceptou a emenda 26 da Alternativa Galega de Esquerda que precisaba, que pretendía aclarar ou precisar ese carácter público desas entidades de capital risco e de outras ferramentas de traballo financieras a respecto da economía social. Do mesmo xeito, non se aceptou tampouco a emenda 27 que solicitaba o estímulo do acceso aos microcréditos e outro tipo de axudas públicas, nin pola contra se aceptou tampouco a emenda 28 que pedía impulsar a relación dos proxectos con cooperativas de crédito, micromecenazgo ou certas entidades de banca ética. Nos parece un pouco paradigmático que por unha banda non se queira asegurar o carácter público dos instrumentos financieros que van a estar a disposición do lanzamento das entidades de carácter social e ao mesmo tempo tampouco se queran aceptar as entidades as cooperativas de crédito porque se nos di que son entidades de carácter privado e non entendemos realmente cal é a intención máis aló de que sexa pues, facilitar, entendemos que a banca privada, a banca ordinaria. Asimesmo, tampouco se aceptou, a pesar de que xa dixemos que se aceptou a introdución dun plan de impulso de economía social, non se aceptou a emenda 29 que pedía que o plan de impulso tivese unha planificación económica. Quedamos, pois, prácticamente como estábamos, porque podemos caer no risco de que efectivamente se faga un plan que non se vai a poñer en marcha e que, ademais, non tenga asegurada a súa viabilidade económica, porque non hai ningún orzamento vinculado a este plan. E ademais, tampouco se acepta a emenda 30 relativa ao aumento do gasto para a constitución do Consello de Economía Social. Non implicaba un incremento excesivo, pero entendíamos que era necesario que alo menos se abonasen as dietas daquelas persoas que iban formar parte dese Consello da Economía Social.
E, sobre todo, tampouco retiran, como xa se trasladou, o relativo á modificación 13/2008 de servizos sociais nas disposicións derradeiras tal e como se solicitaba, eu creo que en xeral, dende todos os grupos da oposición. Tiven na ocasión, na ponencia e tamén na comisión de explicar o que este grupo sostén ou entende relativo a esta tramitación. Comeza a ser habitual por parte deste goberno e tamén no caso do goberno central a utilización de proxectos de lei, de iniciativas legislativas e incluso de decretos para modificar leis que nada teñen que ver coa materia que se está a tratar ou que teñen pouco que ver coa materia que se está a tratar. E isto é precisamente o caso desta modificación. Se utiliza a tramitación do proxecto de lei de economía social para modificar a lei de servizos sociais. Pero aínda por enriba sucede ademais que con solo unhas semanas de diferencia e tal y como se trasladou na propia comisión e na propia ponencia, entra nesta Cámara a debate unha proposición de lei do Partido Popular para modificar a mesma lei de servizos sociais. É dicir, en cuestión, coa diferencia de dúas semanas, imos debatir en dúas ocasións diferentes e supoño que se aprobará cun mes e algo de diferencia dúas modificacións da mesma lei. A verdade é que non xa dixemos, alo menos no que se refire a técnica legislativa, deixa moito que desexar e, dende logo, sirve para ir poñendo parches en vez de ter un debate fondo sobre a realidade dos servizos sociais. Pedimos, por favor, que se retirasen estes aspectos contidos na lei, que se trasladasen, si era considerado por parte do Partido Popular, ao debate que imos ter agora mesmo, está sin constituir a ponencia aínda da modificación da lei de servizos sociais, ni siquiera hubo debate sobre este aspecto e, polo tanto, nos quedamos tal cual estábamos nunhas modificacións que, ademais, mudan sustancialmente o trámite, digamos, burocrático ou administrativo para que as entidades de carácter social accedan pois a xestión de servizos sociais neste caso. E, polo tanto, non estamos de acordo con este aspecto, non hubo debate a respecto deste tema e non solicitábamos que se retirase para ter, alo menos, a consideración de apoyar ou non este texto legal. E temos, polo tanto, un texto legal escueto, como trasladamos xa no debate no pleno, sin memoria económica, que prácticamente serve só para poñer en funcionamento un Consello da Economía Social e que non sabemos que utilidade vai ter, cun plan que, ademais, non ten esa memoria económica, non sabemos en que características vai a constar ou se vai a servir realmente para poñer en marcha esas entidades, porque, ademais, repito, non se aceptou o seguimento, non só o impulso, sino o seguimento das mesmas, e entendemos que a mellora que pode significar para a economía social é francamente escasa ou moi limitada e moi lonxe do que nos considerábamos de entrada necesaria para esa transformación social e económica e un reparto da democracia e da riqueza que unha vez máis está lonxana pois do modelo imperante, do modelo liberal salvaxe que a día de hoxe fai casi utópico pensar que, pois que unha lei destas características poda servir precisamente para fomentar pois ese reparto da riqueza ou para facer que mude en algo pois as características ou a tónica será el que está a tomar a economía no noso país. De entrada, e salvo que se modifique a consideración sobre as emendas que non foron aceptadas durante todo este trámite, este grupo parlamentar vai a manifestar o seu voto en contra esta lei. Mais nada, moito. Gracias, señora Solla. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Adán. Grazas, presidente. Bo día, señoras deputadas, señores deputados. Bo día.